Pois nada, bo día a todas e a todos. Imos dar logo comenzo a rolda de prensa para dar conta dos acordos de hoxe en Xunta de Goberno e porme o voso dispor para calquera aclaración sobre os mesmos ou sobre outras cuestións da cidade, nacionais ou internacionais. Os primeiros puntos da orde do día teñen que ver todas con concesións de licencia, hai bastantes. Temos un cambio de titularidade e unha modificación dunha licencia concedida no 2008 e actualizada para 13 vivendas unifamiliares nas parcelas F e G do sub-20 da Amanecida, na zona de Vidán, de Laraño, que foi a primeira das licencias concedidas hoxe. Hai tamén unha licencia para a rehabilitación do muiño do Avío e a reconstrucción de edificacións auxiliares para uso hosteleiro en Casal da Horta número 26. Hai tamén unha licencia para a construcción de dúas vivendas unifamiliares na Rúa S de Compostela. Licencia tamén no punto 4 para a instalación dun ascensor na Rúa do Mesanto. Licencia tamén para o condicionamento interior dun edificio de planta baixa situado na Rúa de Carretas, para a instalación dunha piscina en Vite de Abaixo, para a rehabilitación no punto 7 da edificación situada na Rúa Asidros. Hai tamén outra licencia para a instalación de outro ascensor na Rúa García Prieto, para a rehabilitación dunha vivenda unifamiliar na avenida de Raxoi, para a rehabilitación ao punto 10 de vivenda coberta na Rúa Preguntoiro. Hai tamén unha licencia para unha rehabilitación dunha vivenda unifamiliar na Rúa de Teo e unha licencia para a agrupación e segregación dunha parcela en Verdía. Rexéitase uns recursos que se interpuxeron contra unha licencia concedida no seu momento para unha estación de servicio no polígono do Tambre, na Rúa Pasteur 21-27, o cal queda ratificado esa concesión de licencia no punto 13. E hai tamén un rexeitamento contra un recurso que se presentou frente a unha denegación para unha licencia de parcelación. O punto 15 ten trascendencia. É o 15, non? É o Miramontes. O punto 15 ten trascendencia porque ten que ver ca canteira de Miramontes. Como vedes, estamos a falar dun inicio do proceso de revogación dunha licencia de obras concedida e apertura dun trámite de audiencia de 15 días aos interesados. E explico, estamos a falar da canteira de Miramontes. Hai unha serie de antecedentes. Hai no ano 2011 unha concesión a empresarios dunha licencia de acondicionamento e apertura dun verquedoiro de residuos e hai un inicio de expediente tamén municipal ca presentación dunha comunicación previa no ano 2014 dunha planta destinada á elaboración de tecnosuelos, ambos no lugar de Grixoa, no que coñecemos como a canteira de Miramontes. Como a ninguén se lle escapa e aforrando moito todo o proceso de fiscalización municipal e administrativo tamén autonómico destos últimos meses e a creación da plataforma de veciños e de veciñas para denunciar o estado da canteira de Miramontes, sabedes que a Consellería de Medio Ambiente informa por escrito o 6 de febreiro acerca de diversos incumprimentos da empresa que está a explotar a canteira, que é Tecnosoles Galaicos. Como sabedes, este é un complexo que, aínda que ten licencias municipais, é un complexo de autorización medioambiental da Consellería de Medio Ambiente, que é a competente na explotación das canteiras, pero na que, como podedes ver, o Concello participou secundariamente na concesión de varias licencias de obra no 2011 e no 2014. Nos entendemos, como Concello,
he visto escrito da Consellería de Medio Ambiente, estamos en disposición de iniciar a revogación da licencia de obras concedida no seu momento e as autorizacións municipais. Evidentemente, non queremos xerar expectativas porque o proceso non é tan sinxelo, hai que abrir, dado o funcionamento do complexo, un período de 15 días para a alegación da empresa explotadora e a partir de aí pois, iremos informando dos pasos a dar. Nos entendemos que no escrito da Consellería o nivel de incumprimento da suficiente magnitude como para poder de alguna maneira iniciar esta medida que non é habitual nun concello, pero que está sintonizada cas demandas da plataforma e tamén cunha alarma xerada e eu creo que xustificada polo funcionamento da canteira. Leo o informe que chega en febreiro hai escasamente 13 días ao Concello, non? É dicir, estáse a falar de que se superou a capacidade de tratamento tanto no ano 2016 como no 2017, que se superaron os límites establecidos de varios dos parámetros, que se almacenou residuos fora da instalación, que o tratamento que reciben os residuos non está demostrado que sexa o axeitado, dado que, ademais de superar a capacidade máxima de tratamentos da instalación, o tecnosolo elaborado en espera de ser aplicado na planta está a producir lixiviados e malos olores, lixiviados que son terriblemente contaminantes, ademais do impacto en olores. Infórmase dende a Xunta de que non se está a presentar todos os informes semestrais por parte das explotadoras que están obrigados, que non se están a presentar as analíticas dos residuos de entrada e informan tamén de outro tipo de incumplimentos en lugares non autorizados, que antes se insinuou, como a capacidade de tratamento que está superada e que, polo tanto, nos entendemos que o incumprimento do que son as condicións de explotación da canteira poden dar lugar á revogación do que son as licencias e as autorizacións municipales. A nos parece que non debe quedar ningunha dúbida de que con este grado de incumprimento o Concello ten que facer todo o posible por revogar polo menos os seus permisos e traballar conjuntamente na Xunta porque no estado no que se está explotando en estes momentos a canteira e con este grado de incumprimentos eu creo que non pode quedar un mínimo límite por parte da autoridade municipal de que vai facer todo o posible por desautorizar o funcionamento da mesma. Entón, hoxe iniciamos a revogación. Evidentemente, para unha explotación desas dimensións, supoñemos que a empresa se defenderá e teremos que entrar nun procedimento de alegacións por parte da empresa e logo de contestación do Concello, pero o que está claro é que si nós, como Concello, seguimos constatando a través dos informes da Xunta que é un pouco autoridade competente na autorización final e no mantemento de que isto está acontecendo, nós vamos a revogar, eso está claro, as licencias e iso pode acabar conducindo ao peche da canteira, non? Aínda que o proceso non vai a ser tan sinxelo nin tan automático. Aquí hai que dar os prazos pertinentes, estamos a falar dunha actividade que terá a súa dimensión económica e calquer paso mal dado polo Concello no proceso de revogación pode representar incluso unha solicitude de indemnización pola empresa explotadora, non? E, polo tanto, ese é o proceso no que estamos e que se anunciamos outro día un pouco no debate do Estado do municipio e no pleno ordinario a preguntas de varios membros da corporación. Logo, se queredes máis cousas, o informe xurídico está aquí, é moito máis extenso que o que eu acabo de expoñer, que intentei de alguma maneira sintetizar. No punto número 16 hai a modificación de tarifas do servicio de taxi para o ano 2018, máis de 4 anos sin actualizar, había unha solicitude do sector de actualizar polo IPC, o que se actualiza é inferior ao que suporía a actualización polo IPC, estamos a falar dun 1,36%, que basicamente repercute en 5 céntimos máis pola baixada de bandeira e en 3 céntimos por kilómetro.
entendemos que, aínda que sí que era xusta a reclamación do sector de actualizar por IPC no conxunto dos anos, hai que de alguma maneira armonizar o que é a actualización de tarifas e o que se autoriza con un informe xustificativo é ese 1,36%. Hai unha corrección de erro formal que non ten ningún tipo de significación no fondo do que foi no seu momento o contrato de mantemento e conservación do sistema de tráfico e do túnel aprobado nunha sesión de Xunta de Goberno anterior. Hai o que é a adxudicación dun proceso de licitación para a prestación dun servicio de conservación e mantemento do Parque de Brandía. Este era un dos contratos licitados a través de reserva a centros especiais de emprego e a adxudicataria é Aspas até 2020 por un tipo de 63.500 euros anuais para o que son os traballos de mantemento do Parque de Brandía. Hai tamén unha proposta da área de María Rozas de inicio do procedimento sancionador contra o que foi o cálculo erróneo nas votacións do Servicio de Orzamentos Participativos, que logo foi correxido a posteriori, non tivo o que foi significado no que é a aplicación dos orzamentos participativos, pero sí que se entendeu que había unha falta leve no que foi ese cálculo do sistema de votacións e se impón un procedimento sancionador contra a empresa con un tipo de 3.000 euros. Hai tamén aprobouse hoxe en Xunta de Goberno a resolución do contrato cunha empresa, que a empresa Vipeca, que fora adxudicataria para realizar as obras de construción do aparcadeiro provisional disuasorio na parcela do Parque Empresarial da Sionlla ao lado do Mediamar. Sabedes que este é un aparcadoiro para o cal nos empregamos fondos privados para licitar a construción do aparcamento nunha parcela pública, cerca de 400.000 euros, proceso de licitación, houve adxudicación a esta empresa que, por diferentes motivos, decide non executar a obra despois de que se presentau o concurso. Nos entendemos que o que toca é, evidentemente, rescindir, resolver o contrato. Evidentemente, nos pediremos como Concello indemnización e valoraremos a posibilidade de que esta empresa non poda volver a concurrir a procesos de licitación do Concello de Santiago e iniciaremos unha nova licitación cos fondos que temos que non son públicos para buscar unha nova adxudicataria para construir este aparcadoiro que non só vai dar servizo ao Mediamar e outras empresas que hai ao redor, sino que tamén unha parte pretende destinarse para aparcadoiro público municipal. Temos tamén unha proposta do Departamento de Rafa Peña que xa é de adxudicación do contrato da avenida de Vilagarcía. Despois dunha larga tramitación, hoxe se adxudica definitivamente. Sabedes que este foi un contrato que ao longo desta legislatura estaba en adxudicación ao principio, pero que non tiña as autorizaciones patrimoniais porque é zona de afectación de Camiño de Santiago. Hubo que rescindir o contrato no seu momento, hubo que modificar o proxecto técnico, houve que seguir mantendo os fondos da Diputación, volver a licitar e hoxe adxudícase, non? En principio a adxudicación está rematada, o proceso está rematado, hai que asinar os contratos e facer os levantamentos previos. Calcúlase, a pesar de que eu non sou dar plazos, que despois de Semana Santa se iniciarían as obras na avenida de Vilagarcía. Despois dos días de Semana Santa, con toda a tramitación feita. Semana arriba, semana abaixo. E se non xurde ningún tipo de problema especial. Dase conta tamén da interposición dun recurso contra a adxudicación do que foi o proceso de licitación de centros socioculturais. O recurso presenta a empresa que o viña prestando estes últimos anos frente á adxudicación que beneficia a outra das empresas que acudiron á licitación e iso paraliza de momento a adxudicación definitiva hasta que se resolva, non? Na vía especial de contratación. Bueno, as interpretacións de por que a empresa
anterior presenta os recursos son diversas. Evidentemente, mentre este recurso se presenta, o servicio se sigue prestando en precario. E bueno, como diría outro, non digo nada máis. Esperemos resolvelo en breve e esperemos poder seguir xa co que foi o proceso de adxudicación pechado. Hai unha prórroga hasta o 30 de abril dun contrato que está en licitación nestes momentos, que é o de Conserxería e Limpeza de varias instalacións deportivas. Está a piques da adxudicación definitiva e únicamente se prorroga hasta o 30 de abril de 2018. Hai tamén a apertura dos prazos e do procedimento de admisión no que son as escolas infantís de competencia municipal directa, que son Conxo, Fontiñas e Meixón Frío. Hai a dación de contas de asignatura do acordo entre o Concello e a Xega para a entrega dun DESA, dun desfibrilador para servicios de emerxencia. E logo, nas urxencias de Xunta de Goberno, nos encontramos cunha corrección dun erro do que foi a aprobación dun proxecto da plataforma de rodadura do vial de acceso a la Mascala hai 3 semanas, o 2 de febreiro, é unha cuestión formal do proxecto que únicamente queda modificada nesta Xunta de Goberno e que vai a seguir a súa vía de licitación. Hai tamén da dación de contas dunha fusión entre dúas sociedades que están vencilladas á xestión do tanatorio, que aí vedes. Está tamén unha autorización de traspaso dunha caseta na Praza de Abastos, e hai dúas cuestións de maior entidade. Por unha parte está o que é xa a desestimación das alegacións das empresas que executaron a fase 1 e a fase 2 das obras de Vista Alegre, que se lles incou un expediente polos retrasos, desestiman as alegacións que presentan, e impónse por ambas as dúas fases unha multa pola fase 1 de 12.000 euros, pola fase 2 de 13.400 euros, en total de 25.000 euros. E iníciase tamén a licitación, en este caso a contratación, isto non é a adxudicación, do expediente de mellora de accesibilidade na rúa Triacastela. Como sabedes, é unha das grandes obras que xa figuraba no documento orzamentario do ano pasado e que figura neste, e que se inicia a licitación. A idea é poder pechar o que é a contratación á altura do Brán e aí adxudicar e empezar a esa altura as obras. Con o cual, tanto no da Avenida Vila García como esta, creo que son dúas obras con moita demanda e vamos no camiño de, ao longo deste ano, executalas en ese sentido, estas obras como se anunciou. E isto é todo de Xunta de Goberno. Se queredes algunha pregunta ou algunha cuestión ao respecto a estes puntos, e logo imos a por outros asuntos. No caso do procedimento de sanción contra a empresa dos participativos, está relacionado con o cálculo de erros e non con ese suposto caso de suplantación de identidade que hubo tamén no proceso? Eso non tería ningún sentido. Nos aí defendimos, como así se demostrou dende a Axencia de Protección de Datos, que non se lo sobrou correctamente, senón que os mecanismos eran o suficientemente bons e que a propia empresa licitadora actuou correctamente. Non o decimos nós, o di a Axencia de Protección de Datos, que recoñece que ese caso salta porque a propia empresa e o propio mecanismo posto en marcha detectou esa suplantación e deu parte. Por lo tanto, non ten ningún sentido que nos iniciemos unha vez que se nos dá a razón por parte da Axencia de Protección de Datos ningún expediente sancionador. Todo o contrario. Isto ten que ver co cálculo que se fixo mal do sistema de votación, e que obrigou a modificar o que eran as obras que resultaron gañadoras, entendendo que esas cousas non poden pasar, e enténdese como unha sanción leve, pero non sei, entendemos que as contratas hai que exixirlle o máximo, e sin algunhas cousas, como pode ser tamén o de Vista Alegre, non se cumple, hai que iniciar os expedientes de sanción. Alguna pregunta máis dos asuntos de Xunta de Goberno? Non? Vamos a outros asuntos, se tedes. El lunes la exposición de Isaac Abraham, Dani Santiago, quería saber si al final se ha iniciado ya algún
Vamos a ver, como xa informamos con anterioridade, nos entendemos que a solicitude de medida cautelar executada polo Concello, que é quen está ahora mesmo co xuicio, non ten moitas probabilidades de éxito, por decir casi ninguna, e me explico. Unha medida cautelar aséntase primeiro nunha cuestión de urxencia, estamos a falar dunha reivindicación que leva 30 anos na cidade, e dúas, as veces que se solicitaron as pezas non houve ningún momento de negación por parte da familia para a cesión, para as sucesivas exposicións, non? Dito isto, aínda que políticamente eu estaba interesado en que se presentara, o que non imos a presentar unha medida cautelar para perdela, non? E sobre todo ahora que temos a demanda que se sustanciará en breve nos vindeiros meses sobre a titularidade das pezas en marcha, non? Creemos que podría perxudicar a propia demanda. Sí que no seu momento se valorou a posibilidade de que a Xunta presentara esa medida cautelar unha vez que está tramitando o BIC, como sabedes, non? A protección das pezas. O que pasa que, bueno, ese tema, ao final, depende da Xunta e nos consta que non se vai presentar a medida cautelar. É certo que o BIC xa dá unha tranquilidade porque, de alguma maneira, garantiza o control das pezas, pon unha serie de limitacións a mobilidade das pezas e o mantemento das mesmas, non? Polo tanto, nos o que fiamos todas as esperanzas a resolución da demanda que temos interposta ao longo deste ano e estamos tranquilos co feito de que a Xunta presentara e tramitara o BIC e respecto ás medidas cautelares, bueno, polas razóns que vos dou, dende o Concello non se nos recomendaba en ningún momento dende a asesoría xurídica e dende a Xunta se acordou que non presentala porque eles tamén teñen outra batalla en estes momentos co Pazo de Meirás e supoño que se lles acumula os conflitos coa familia Franco. Pero lles consta onde van a acabar estes días as estatuas? A ver, non nos consta porque non temos interlocución coa familia, pero a Xunta que acaba de tramitar o BIC terá que estar informada. É dicir, ahora están suxeitas a unha serie de limitacións, non? Dito isto, nos aspiramos ao importante ca demanda é que as estatuas, se o proceso da demanda está tasado en un ano, pois antes dun ano teñamos polo menos unha sentencia en primeira instancia que digan que van a volver ao seu lexítimo dono, que é o Concello de Santiago. Quería preguntarlle ao Fui un pouco do tema de Miramontes, que opina da polémica que hai agora co complexo mineiro que queren instalarse en Otouro e Opino, que as asociacións de veciños din que hai moitos informes negativos ambientais, a Xunta di que non sei un pouco que opina nesta tema. Bueno, nós temos posicionado temos fixado a nosa posición no pleno en un debate xa dunha moción na que temos tamén amosado o noso apoio á plataforma, non? A ver, eu creo que hai unha reactivación e non é inocente que pretende de alguna maneira impulsar o que este tipo de modelos de explotación de recursos no conxunto do país, non? Tanto polo aproveitamento de antiguas canteiras, pola reactivación das mesmas ou por novas explotacións, non? E está contextualizado nun marco económico que non é inocente, digo eu, e nun marco político que non é inocente, non? Non é menor a cuestión. Non é menor a cuestión. No caso de Miramontes, que era unha canteira que reinicia a actividade a partir de 2011 e 2014, en principio, para un modelo de tecnosolos que non teria por que ser negativo, acabamos comprobando que o problema non é o modelo de regeneración da canteira, senón o que encubre que é un mal uso, non? De antiguas canteiras. E eu coido que o mesmo pode acontecer en Otouro, non? E que o problema non son as pelexas, as loitas de defensa locais, senón que terían que ser as propias decisións que se adoptan e o propio marco autonómico, que é o que se tería que modificar. Ou, por simplificalo moito, queremos que o país sexa Katana ou non queremos que o sexa? Quero dicir, queremos que se nos veña aquí a explotar outra vez por empresas vencelladas a grandes fondos dende o punto de vista dos nosos recursos ou non, non? Se queremos que se seamos Katanga, pois bueno, eu creo que non. Eu creo que non.
pero non vamos a falar eso, de colonialismo ni de explotación de recursos, eso queda para outro momento. Non quería saber se hai unha nulidade co cambio de nome do aeroporto onde abordouse na Comisión Executiva do Consorcio, mañá o día de Rosalía. Sí, no, o tema está resolto, é dicir, o convenio está feito xa, as cantidades están definidas. Onte non se pudo aprobar non só ese convenio, senón todos os que iban a aprobación no consorcio por unha cuestión de tramitación vencida do Ministerio de Economía e Facenda. Cando falo de todos, falo do convenio de Cine Europa, falo do convenio da Fundación Granel, de moitos que están vencellados ao consorcio, non? Pero xa está, o convenio está redactado. É dicir, o tema con AENA está xa posto sobre o papel para a asinatura do convenio para a tramitación. Igual que os outros convenios onte non se puderon aprobar definitivamente, é unha cuestión de días, de semanas de aprobarlo e de firmarlo para impulsalo, non? Ese tema xa está solucionado, creo que a aportación que se fai a través do consorcio non chega aos 50.000 euros, creo que son 44 ou 45, e logo hai unha serie de accións complementarias que asume a ENA tamén para a posta en marcha da sinalética. Cando se faga a firma xa se vos informará, pero o documento de convenio existe xa e xa está aceptado polas partes, tanto polo consorcio como por a ENA. Alguna cousa máis? Bueno, pois pasade unha boa fin de semana. Se algún ou algún de vos